ela. E eran nestes xaneiros que eu sabía meses de inverno, levaban 2 ou 3 meses chovendo e tiña de leña para acender o lume, para facer a comida. E en febreiro, acórdome que era día das candeas, eu era rapaza, porque eu non iba a leña, iba a mamar. E baixaban a 15, 20 feixes de leña do monte, leña, carrouchos de entende, e toxos de carqueiras, que era o que se usaba daquela, que non había leña de pinos, nin nada, que estaba todo cortado, queimara. E ter que algúns irían o lume e queimaban os manoxos. Manoxos é a palla de millo que secábana para lle dar as vacas no inverno. E tiñan que usar para acender os lumes, moitas veces. Por o tempo da chuvia. Eu recordo tamén un ano das neves de estar todo cheo de neve e nós calzábamos zoquiños, zocos, pau, fondo de pau, chatolas. E íamos polo camiño, eu acordo a facer as toquiñas, e encher as toquiñas de neve, e facendo pelotas. Pero eu desde esa non me acordo a neve. Non me acordo.